Memorias do Público Privado é un taller de creación audiovisual no que buscamos que cada integrante chegue a crear unha producción audiovisual de como máximo un minuto. Está marcado dentro do proxecto Mutacións Urbanos, que está a acontecer agora en decembro en Santiago de Alrededores. Traballamos con xente do cuarto ciclo do UCC, daqui da Universidade de Santiago de Compostela, xente do IES de SAR, do Bachiller Artístico. O laboratorio consiste na creación dun grupo onde todos poñemos ali as nosas preocupaciones, ideas, vídeos, suxerencias para demais xente, a maiores pois diferentes sesións individuales cos grupos de SAR e de cuarto ciclo e unha colectiva onde a xente se coñece as caras. Noso obradoiro audiovisual tratamos de chegar a linguaxe audiovisual a maior público posible, debatindo entre o público privado, xa sexa na nosa cidade como nos medios virtuais.